Muy buenas, bienvenidas. e benvidos a Galiza Ano Cero a outra televisión, a televisión que facemos desde abaixo a esquerda co colaboración de toda a cidadanía. Benvidas e benvidos a un novo debate no que contamos con especialistas eh, nun tema que, por desgraza, é cada vez de maior actualidade na vida de todos os cidadáns. E comezamos cunha pregunta rotunda que nos vai afectando a unha maioría de poboación. Se és pobre, és cidadán? María, por ejemplo. Lo eh, primero decir que el uh, un, un carácter de especialista es como mujer eh, emigrada, remigrada. Re eh, incluso del heteropatriarcado y precarizada, ¿no? Esa es mi especialidad en la materia, o sea, vivir en propia carne, en propia persona, el tema del empobrecimiento y la precariedad vital. Eh, para mí, es una pregunta muy interesante, porque para agentes de Baladre, esta coordinación de gente que estamos en diferentes puntos del Estado español de luchas contra la precariedad, el empobrecimiento y la exclusión social, eh, ese derecho de ciudadanía liberal, burgués, eh, de figura autosuficiente, um, que a través de la vía del empleo eh, tiene su reconocimiento de derechos asegurada e, eh, está totalmente ultrapassada No non, non da cuenta de una realidad eh, porque el empleo es un bien escaso y por lo y tanto, hoy en día, que sea la vía de reconocimiento de derechos y que las personas puedan garantizar la seguridad y la libertad de las personas es algo que, que no... que já não tem cabida quando uma grandíssima parte da população está numa situação de expulsão né, do mercado de trabalho. então eh, a nossa proposta, a proposta da renda básica das iguais, precisamente instaura ou propõe um novo modelo, um novo direito de cidadania baseado na dignidade humana para exercer então eh, esse direito né, fundamental né, ou uma série de direitos. que pensa de demais? que, que pensas? Pois... os cidadáns terían que non rexirse por a súa capacidade adquisitiva, os propios que son cidadáns son os pobres. Non a inversa de o liberalismo francés, que a carta de cidadáns era para unha serie de persoas que tiñan terras, que tiñan unha serie de posibles, o resto non era non era nada. E eu lle daría volta á pregunta se si verdadeiramente a pobreza é a que determina a, a inclusión nun grupo. Obviamente, para, para nós se pode determinar si eres preso ou presa, eres cidadán, si eres migrante, eres cidadán, en realidad, para que sirve ser un, un cidadán? Non? Entón, a pregunta a me parece moi enrevesada no sentido de que son como cousas, como cousas distintas. A, a pobreza, ahora mismo, está condicionando tanto a, a todas as capas da sociedade que dificulta non? Eh, da sensación de que todos quisiéramos estar dentro de ese grupo de cidadáns, non? Pero é mentira, non? A pobreza é a pobreza de espírito, de de humanidade, e os cidadáns, se camiñan cara eso, pois si sí, serán pobres, pero verdaderamente os verdaremos cidadáns son os pobres. Para nós. Eh, a mí me viña a cabeza Algo que lle escoitei a unha muller que xa chegou a a en A Colla, ao punto de información de dereitos sociais, que dicía que que se non tens cartos, que non podes facer nada, que que os cartos eh agora mesmo son imprescindibles para para a vida, e que non os ten eh en barrios como o de Colla, pero en, en tantos outros do do territorio galego e eh, en eh, en moitos lugares do do planeta implica que non podes ter eh, luz ou agua corrente, que non podes dar os alimentos e nutrientes necesarios para ti e para os teus fillos e os tés, que mm, eses dereitos que, que te din que aparecen recollidos en, en multitude de papéis, e, eh, en multitude de, de leis, que non, non son quen de facelos eh, carne ou corpo porque non tes eses cartos, os que falaba antes que que che permitan defenderte eh nun suizo ou defenderte diante eh, dunha traballadora social, por exemplo, ou de, diante dunha administración que que che nega eso, os mínimos para para a vida. Entón eso, volvo as palabras que que comentaba esa muller Aitana que dicía que sen cartos eh, non podo facer apenas nada neste neste momento. Uh -huh. A a pregunta ten os seus aqueles eh así formulada a dan ganas de decir que a cidadanía que xercela, ¿no? parece un acto así como de vontade. Eh, despois na práctica eh o o o feito é que os a, a precariedade en eh, sociedade tan mercantilizada, ¿no? O que fai é eh, precisamente eh ser un una especie de concentración de dificultades para unha participación en plano de igualdade non que ás sociedades. Eh, entonces ese ese es primeiro impulso de decir a cidadanía exércese non depende de outra cousa, despois pues, hai que matizarle. precisamente a legitimidade, por así dicilo, que ten un estado social, que se autodenomina social, a súa legitimidade para o exercicio do poder e a súa capacidade de redistribución. Se se esa capacidade de redistribución fracasa porque en plena crise ou recesión eh, eh resulta que non é que estea incrementándose o número de pobres ou a pobreza ou a, ou a agudeza das situacións de precariedade, senón que está incrementándose o número de ricos e a concentración da riqueza. Entón o que estamos diante é dun problema mm, claramente de deixación de funcións no elemento nuclear de legitimación do poder nunha sociedade que se autodenomina democrática eh, eh, e un estado social. Non? Que se, que... Entón, bueno, pues, eh, a mín pareceme que efectivamente ese, ese é o gran tema, e o gran tema é que eh, esa redistribución non é só eh, vía eh, prestacións económicas, sino básicamente son os servizos básicos que hai que... Eh, esa arquitectura de servizos básicos que, que se deben asegurar para que os que teñen menos renda monetaria, sin embargo, non teñan unha eh, desigualdade no acceso o que son pues, eso, a sanidade, a educación, e a atención social eh, que necesitan en determinadas fases ou episodios biográficos. Non? Entón, ese é o tema, que efectivamente a, a, a precariedade e a pobreza é unha dificultade objetiva na medida en que precisamente non existen uns servizos básicos e unha capacidade redistribuidora no, no Estado. O pé desto que, que acabas de decir, desa incapacidade de redistribuidora, do, do aumento dos ricos, eh, a, a pregunta realmente, a, a, o epígrafe do, do debate, eh, vai tamén un pouco na liña desa de, de tendencia culpabilizadora sobre o pobre. Eh, este 27%, ese 27 de parados que xa hai no Estado son no sentido máis neoliberal do termo, os culpables da súa situación. Ese 12% de media de salario menos que ten a imensa maioría da xente eh, parece que é eh, pois, culpa deles. Parece que os únicos que non son culpáveis de nada son ese, esos 47.000 novos ricos que apareceron este ano en, en España. Eh, é necesario elaborar e ser constante neste discurso culpabilizador para que non haxa unha rebelión social, por exemplo. Si sí. porque... Para repartir, sí, sí. era que non é só un discurso de culpabilización, sino que esa é unha cuestión dialéctica, na medida en que te culpo a ti, exculpo meu. Entonces, isto eh, opera así desta maneira pero bueno, eh, eu penso que eles traballan directamente día a día con determinados colectivos e teñen moito máis vivos os exemplos como acaba de expoñer o compañero. Non? Pero sí, a mí pareceme que os sistemas públicos, en concreto, o que eu coñezo máis que os sistema de servizos sociais, desgraciadamente, hai unha caída no que é a calidade do acto profesional. Eh, por qué? Pois pues porque hai unha concatenación de factores que poderíamos analizar, pero son bastante complexos. Pero e que ao final o que derivan é en, en que eh a clasificación de persoas usuarias dos servizos, ao final pues, eh non estamos falando de suxeitos, non, que teñen unha complexidade e e unha humanidade enteira, e non se poden dividir en cachitos e ao final pois a intervención é segmentada, etiquetada, e e, e hai que ver en que casilla se pon a esta persoa e a partir do momento en que cruzas un un que ahora non se fai así, evidentemente, faise mediante un sistema, pero na medida en que cargas que un determinado factor é o que describe a a situación dunha persoa, o que se traslada é que E, ese factor é o que define a esa persoa, non? Entonces, xa non é unha persoa que está afectada por determinada problemática e tal, non, é pois pues, o o senteito, o um, drogadicto, o non sei sé que. Entón, esta esta dinámica evidentemente é o que fai eh eh moitas veces reforzar precisamente o que se trataría de de axudar. A, a nivel institucional, a nivel administrativo notas un cambio ou un empeoramento nas regras do xogo do, das institucións nese sentido? O que, o que sí se percibe é que o que comentábamos, que a calidade, a calidade do, do do que o servizo, é dicir, do, do cara a cara, non? É, eu penso que non pode mellorar, dado precisamente o, o recorte Eh, tremendo nas dotacións, eh, o incremento de demanda, a angustia e a impotencia dos profesionais, eh, e como xa chove sobre mollado, pues, evidentemente, eu creo que aí hai, hai problemas serios que é complicado neste momento eh, solventar, eh, dados como están, digamos, eh, as líneas actuais, de, por exemplo, pues, de, eso, de recortar servizos e de eh, sin demasiado criterio, desde o meu punto de ver de vista, pero bueno, é eh, complicado, claro. E como experimentades vos desde o traballo con colectivos, con presos, con, con colectivos eh, marxinados de ese barrio de, de Coyatán? Eh, Aí pouco escoitaba a Enrique de Castro, o, o cura de, de Entrevías, que dicía que nos anos eh, 80 lanzaron a, a droga nos, nos barrios máis empobrecidos ¿no? de todo o territorio, E que foi como unha pelota que lanzaron para que eh, a xente máis maltratada, non, nos perderamos e nos eh, nos perderamos no medo, na desconfianza dos nosos fillos, dos nosos familiares, dos nosos veciños, eh, bueno, para que nos meteramos en líos, non? Nestes momentos eh a responsabilidade, a culpabilización dos sectores máis empobrecidos, maltratados da sociedade sigue sendo claro. Eh, nos estamos cansos de escoitar eh, dende arriba e tamén dende abaixo, non? de xente que chega coas vidas rotas eh, dicindo que que a, a razóns ou os porqués de estar nesa situacións de, de, de privación casi absoluta é por culpa pues, dos inmigrantes, eh, dos xitanos, eh, bueno, do colectivo de turno. Non? E digo que o dín eh, dende arriba e dende, dende abaixo. Eh, unha parte dese de discurso, bueno, ven da, da repetición do eco, non? Que, que nos fan os medios, non? No? En que eso funciona así, que se tiron tes arrisga e por culpa eh, dese de contrincante que, que, que o que se senta ao teu lado nas oficinas dos servizos sociais. Eh, É dicir, eu creo que nos roubaron o sentido común de, de pensar que eh, estamos así porque non lo merecemos, porque, bueno, eles teñen o poder de, de berralo eh, moitas veces, non? Que as, as, al culpa de estar así e de as incapacidades individuais da xente. Iso será moita dor en persoas, en familias. Eh, os camiños que estamos entendendo e vivindo para sair desta, desta tolemia, é recuperar os espazos eh, eh, comunitarios, eh, visualizar a dor e visualizar os, os culpables eh, desta situación. E, en definitiva, é eh, eh, dar un paso adiante, entender a, a vida dentro do comunitario, dentro do colectivo. Nos no barrio, en Colla, eh, algúns temos a sorte de, de vivir e de ver que eh, eses lazos comunitarios aínda non morreran, non? a pesar do esforzo que, que levan facendo anos eh, dentro de moitos lados e, e creemos que eso, que entender a vida dende o común, dende a relación entre iguais, que nos, nos dota de ferramentas e de forzas para, para romper discursos e tamén para ir creando eh, outro modo de facer, non? Outro, outro modo de entender a, a vida, afastado eso, do individualismo, do consumismo e de moitos máis sismos. Eso é interesante. Que, viches que hai un rexurdir desa solidariedade ou é algo que sempre estaba aí latente? Eh, foron anos bastante duros, non? Donde as luces esas da hipoteca, do emprego, eh, do móvil novo, do carro novo, pois cegaban moito. No barrio o vivimos. Eh, agora, eso, o, o azote este do, do desemprego, da falta de, de recursos eh, seralizada, obriga a buscar eh, saídas e a, facer cousas que non, non teñen nada de novo, senón que que teñen no noso caso, nun barrio que se creou nos anos 60-70, en volver a vivir o barrio, ao pobo, o, o territorio onde se vive como un espacio eh, onde facer a vida, non? E facer a vida é eh, coidar os nenos uns dos outros, eh apoiarse no intercambio de alimentos, de roupa, eh bueno, apoiarse nos nos saberes compartidos. Mm, eu creo que mm, por desgraza eh Mm, o momento actual, pois algúns nos obrigou a a buscar saídas e eh, eso no no común, nos espazos como o que falo eu, no que o que vivo, nos que tiñamos esas sementes algo vivas, pois parece que que medra máis rápido. noutros outros lados vai ser moi complicado eh, volver a andar todo toda a rotura que se está que se está facendo nestes momentos. Fran como vesti? Eu sigo pensando na pregunta do uh -huh do chollo. Bueno, fallanos, foi o que nos aquí. Sí, fallanos, cando fomos a dar unha, unha charla a, a Benidorm sobre o SIDA e a xente que está morrendo na cadea, viña a Gallizo, que era a directora xeral de instituciones penitenciarias, sí. e eu cheguei pola porta de atrás. Sempre chego tarde aos sitios, cheguei e me sentei, eh, se abriu o debate, e ni mirar os papeles do que iba o asunto, íbamos a falar da escarcelación de presas enfermas. E entón, ben que se estaban fixando os compañeros no letreiriño que poñía diante, non? Entón, me arrimei e poñía a cárcel unha oportunidade para a saúde. Vale, botei seis meses dándolle voltas ao problema de que unha pregunta envolvente é a esterilidade absoluta. Eh, estaba escribiendo, sueña las pulgas con comprar un perro y sueña los nadies con salir de pobres, que algún día llueva, pero, la buena suerte, pero la buena suerte no llueve ni hoy ni mañana, ni llovenita cae del cielo la buena suerte, los nadies, los hijos de nada, los dueños de nadie, los nadies, los ningunos, los ninguneados, jodidos y rejodidos, que no tienen cara sino brazos, que no tienen cultura sino folclore, que cuesta menos que la bala que los mata. Es que claro, la pregunta si son ciudadanos, si son pobres o no, es que habría que... Eh, primero, determinar de cuál es el, el parámetro del que partimos, de qué es la pobreza, ¿no? porque la riqueza se sabe bastante claro, ¿vale? se sabe también lo que son las armas químicas y la guerra, pero la pobreza es un, una especie de, de, de pasta que se difunde, ¿no? que se utilizan distintos perfiles: que si el Producto Interior Bruto, que si la, eh, la pérdida de poder adquisitivo, etc. Etcétera, etcétera. A nosotros, personalmente, nos parece inmoral en estos tiempos hablar de pobreza. Porque nosotros llevamos desde el año 87 estamos hablando de unas condiciones de un barrio, yo soy del barrio de Vite de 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 Santiago de Compostela, un sitio donde non tiñamos hasta o ano 96 un solo baixo comercial cerrado. Botábamos 20 horas o día na na rúa. A día de hoxe temos te montado un colectivo, un despacho de abogados e unha universidade popular, despois de, de 30 anos. Pero non sería porque viñera xente de Compostela, os sabidos, os leídos, os que saben o que é a Madalena de Prus, a facernos eh, ver as cousas de, de outro xeito. De feito, digo que é imoral porque o nivel de debate Antes estaban falando que nos coñecimos na época de cando estaba o bipartito, non fomos a reclamarlle o bipartito que lle deran as pensiones non contributivas ás persoas presas, porque se estaba aplicando unha, unha doutrina no Tribunal Supremo pola cal a persoa presa se lle quitaba a pensión non contributiva e se detraían os gastos de manutención. Vale, pois se lle pediu aquel momento o bipartito que era o BNG e o PSOE, que dera un golpe encima da mesa e que dixera que as persoas presas se lle pagaban os 300 euros. Pola contra de eso, a administración que fixo foi retirar prestacións e incluso moitas das, das nais que tiñan compartindo as, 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 o, a cartilla do banco con estas persoas, por cobro indebido, se lle foron retiradas. Entón, levamos anos de precariedade. Levamos anos de exclusión, de mortes, de torturas, de xente que que non tiñan nin, nin tan siquiera o servicio social máis básico. Agora, que hai algúns que están perdendo os seus beneficios e os seus privilexios, se abre o debate. Na baixo e na esquerda. Sí, para baixo está está el subsuelo, á esquerda e logo debaixo desse subsuelo hai outro subsuelo, por exemplo, elementos de debate. Eh, por exemplo, se fala desde a desde a esquerda, se fala da produción. Se sigue falando con argumentos marxistas se sigue falando, se sigue falando de do pleo no emprego, cando non se fala de egoísmo, de insolidaridade, de decrecemento, eu moi pouca xente lle escoito falar de decrecemento, a ver por que hai que hai que medrar máis, de redistribución, de patriarcado, que é o elemento principal da que aquí a compañeira seguro que non lo, é un dos elementos principais e, por exemplo, da elitización. temos unha universidade popular e o que lle pedimos a xente é cando chega ali que colla a súa licenciatura de dereito ou de psicología e a queime diante da praza da universidade. Porque aquí todo mundo quere ser algo e os máis solidarios queren que sean algo tamén os outros. Pero iso é esmola. E Juan XXIII dicía, era un papa, que a esmola non é xusticia. Entón, chegamos un pouco tarde ao debate. Si este debate non o digo por o que estamos facendo aquí, se o debate da esquerda vai a coller os principios máis básicos que se perderon polo, polo camiño, estamos de novo volvendo a perder. Se volverá a dicir co que queremos ser pleno emprego en Galicia, que queremos que haxa máis, máis producción e verdadeiramente o que a pobreza se genera porque, para, porque hai riqueza. Un tipo de riqueza moi en particular. En lugar de celebrar o día contra a pobreza, celebremos o día contra o abuso de riqueza. Podíamos estar toda a noite falando das distintas formas de pobreza. Sí, sí eu quería facer un apuntamento porque precisamente eh, entendo que esa, esa criminalización ven precedida dunha espectacularización da pobreza, non? E vemos como agora determinados programas televisivos fan auténtico, eh, en fin, non? Circo de... de cómo viven las personas empobrecidas, de cuáles son las situaciones en barrios, pero de un jeito muy estigmatizante también. Muy estigmatizante ¿no? paternalista. Y, efectivamente. Eh, y por la contra, ainda que Fran colocaba que a pobreza sabemos, a que a riqueza sabemos dónde está, sabemos dónde está, pero qué, o sea, datos, eh, informes, investigaciones, sinalizar dónde está esa riqueza y más de quién. Eh, Aún se recientemente en la prensa que son 30.000, mil... Eh, familias, si no me equivoco, un sí, estado españolas es que, es que, que detienen una cantidad de de recursos, ¿no? Entonces eh, para nosotros es muy importante desde las gentes de baladre muy importante. Eh, desplazar el foco, ¿no? De las personas empobrecidas, de las personas excluidas, o sea, por supuesto, visibilizar a Dor, porque eso es algo muy, muy importante, comentaba Diego antes, eh, eh, sacar afuera, sacar a luz, denunciar aquello que el capitalismo, o sistema quiere esconder, quiere barrer para debajo del tapete, é algo que es una responsabilidad de los colectivos que estamos por la transformación social, más también colocar el foco en la riqueza, Donde um, está quien concentra en eh, sus manos una riqueza, un... Um, recursos que son producidos socialmente y donde mucha gente participa. Yo creo que ese era un elemento que quería colocar aquí, porque la producción social de la riqueza es algo que entendemos que es muy necesario colocar en de la mesa y cómo se ven apropiando eh, estas grandes fortunas y estos monopolios eh, tanto de saberes, de recursos naturales, de recursos económicos, los trabajos de cuidados. ¿no? Antes hablábamos del empleo como de reconocimiento de derechos, habló Fran también de la producción, eh, y la producción precisamente eh, se beneficia de la plusvalía de unos trabajos y e de unas tareas de cuidados que históricamente las mujeres vimos desarrollando, ¿no? por la división sexual de trabajo y que en este momento, además de desmantelamiento de servicios públicos, de una serie de, de tarefas y de servicios dedicados a atención o cuidado de las personas, pues recae aún más. ¿no? Entonces, ya no es solo la expulsión del mercado de trabajo, que también acontece, y, y cada vez situaciones de mayor vulnerabilidad, de explotación en el mercado de trabajo, para algunos segmentos más, las mujeres migrantes más todavía, porque son ellas. as que se ocupan no? desas labores de cuidados, muitas veces, eh, unha vez que, que as mulleres eh, galegas ou españolas entraron no mercado de trabalho, se externaliza no? es esta, esas tarefas e se xeran esas cadeas transnacionais de, de cuidados e entón esas mulleres mm, no emprego do fogar, etc., nunhas situacións de maior precariedade ainda. Eh, Pero ahí también estamos hablando de precariedad vital, es decir, de tiempos, de proyectos de vida, eh, de seguridad, de poder desenvolver una serie de, de, de potencialidades y de ejercer de esos derechos de ciudadanía, en ¿no? un no momento en que esas tareas recaen y que a sociedad se desentende ¿no? de algo que es necesario para el mantenimiento de la vida y del bienestar de las personas. Entón, a mí a nos pareceme, parece que a a concentrar, colocar o foco na riqueza e, portanto, que de, de, transformar citas, non, como día de combate á pobreza, como día de combate de luta contra a riqueza é algo moi necesario. Claro. Como hixer pasade máis cousas paradoxais, como que se a parte de de cambiar o o código penal para unha criminalización, por exemplo, do, do caso do aborto, pois eh, parece que se culpabiliza tamén pois, a quen opta por esa decisión e se e o discurso vai cara a que, bueno, pois como naites moitas oportunidades cando actualmente prácticamente non existe ningunha lei, ningún beneficio económico que, que fomente a maternidade, non hai no traballo, ninguén te contrata se si estás embarazada, Eh, y esto me imagino que las mujeres inmigrantes pues, o vivirán con, con especial. Con mayor crudeza. crudeza sí. sí, claro, con mayor crudeza, porque além de sustentar la eh, vida acá, desenvolviendo esa serie de tarefas, las eh, familias aquí, en este territorio, también van nos los territorios de origen, ¿no? a través de, de o, o bien, colocar los cuidados en manos de otras mujeres y luego con el aporte económico que supone. Eh, estar sometidas a esas situaciones de explotación y de precariedad. Eh, Maiseu entró en un juicio que colocabas, ¿no? esa, esa, esa creación de un enemigo interno, y antes algunos discursos iban por ahí, eh, por tanto yo entiendo que de criminalización de determinados sectores y creación de un enemigo eh, y gobierno de poblaciones, ¿no? ahí dirige, dirigimos su foco y dirigimos a represión, porque a fin de cuentas... Eh, Hablar de pobreza también es hablar de violencia, violencia estructural y violencia de los cuerpos y fuerzas de seguridad cara a gente que más incómoda en ese sistema, ¿no? Y yo pienso que, que por ahí va esa ofensiva eh, nacional católica, da, da da derecha más recalcitrante, ¿no? Con la reforma del Código en general y ahí entran una serie de aspectos que creo que, que se van que se pueden abordar aquí con más con más eh, atención más su caso eh, de los derechos sexuales reproductivos claramente hemos por ahí no eh, ahora hay un detraimiento de la economía las mujeres otra vez no sector privado para hacerse cargo de esos trabajos y eh, a resolver el problema demográfico verdad cuando eh, Ahí vemos el desmantelamiento de servicios públicos, eh, toda una serie de medidas que no para nada facilitan desenvolver um, una vida Eh, conciliando ou ainda que tenha minha opinião respeito à conciliação não mas sim eh, atendendo essas tarefas colocando as necessidades dos menores das, das, das pessoas maiores das pessoas com situação de dependência e nós mesmas não do nosso dos nosso do nosso projeto vital eh, essas políticas estão indo abaixo, já eram claramente insuficientes e por sua contra se aprova como analise uma lei de família que é uma lei claramente ideologizada não colocando a família que é essa instituição patriarcal onde se exerce violencia e onde xerxerse disciplinamento eh, como mm, ben a proteger cando vemos que todo, todo, todo o aparello de medidas vai eh, noutra dirección, que é desmantelar as posibilidades de desenvolver a nosa vida con liberdade e con seguridade E Fran, tamén no caso dos colectivos de presos e, e do caso do colectivo de enfermos de sida que afecta especialmente os presos eh, tamén o endurecimento do Código Penal e, e toda esta estigmatización pois, pues, que, que se dá cos, cos presos con problemas de enfermidades mentais, etc., que o que imos ver cando se aprobe o novo Código Penal, Eh, non están peor, o sea, que o problema é que nos, o sea, Repito, nos, nos, nos parece inmoral no sentido de que, pues, por exemplo, no ano 95 o pico máis alto de persoas con VIH eh, con transmisión de vía parenteral en toda Europa estaba no Concello do Salnés, de toda Europa. Eh? incluindo Francia, Londres, etc. etc. Esa famosa xeración perdida de sus reportaxes que salieron na, na, televisión nos nosos barrios non é que se vivira, senón que era unha cousa fundamental. Nos temos un, un grupo que facemos, estamos plantando un bosque grande e cada árbol se corresponde con un home, con unha muller que falleceu antes dos 25 anos. Onde? Que está No Valdo Dubra. Vale, a fundación se chama Sen Esquencer. Entón, é eh, unha parte un sen escancer activo. Entón, eh, un dos días que, que estamos plantando os últimos árbores, o último foi dun rapaz que falleceu aquí no cuartel da Guardia Civil en Arteixo, Diego Viña, que está aquí a súa familia vendo os este debate, forcao cos seus propios pantalós. Eh, cando acabamos de plantar os últimos árbores, nos sentamos nunha pedra a fumar un pitillo, a ver cal era a sensación, e a sensación era arrepiante que de memoria unha persoa de non máis de 50 anos que non pasara pola, pola Guerra Civil nin por ninguna outra guerra de África ou de por calquer outro sitio, eu de memoria plantei 85 árbores, de memoria, non me se si apelidos. Creo que iso é demasiada violencia estrutural para manter dentro, dentro de, de unha persoa. Ora mesmo, eses 85, como non poden volverlos a matar, sabes non está nas est nas estatísticas, vale? Entón, que é o que se nota, se nota que para nós unha ventaxa, que es, o ese pobo que estaba debaixo do embalse, vale? O, o, o sea, o en coro, ora se estaba leirando, o pobo se, o povo seguía aí. O sea, mm, mm, hai un programa en, en Valencia que se chamaba era cárcel de mulleres xitanas, vale? E explicaban as propias muller, eran eh xitanas mulleres eh, acompañando as persoas presas eran o último escalafón de todas e nun debate con elas dicían eh, que eh, a nos eh, cada vez que nos xuntamos nos, eh, se nos ve por eso de Galeano, los nadies. Aquí, ahora que a crisis está empezando incluso a debatir es, estas, estas cuestións. Pero o, o problema estructural está aí. Por, por exemplo, socialmente vencellamos os pobres cos delincuentes. Se vencella. Non? O sea, o rico ata agora non se lle vencellaba cunha persoa delincuente. Por que? Porque se sabe que se tes fame, acabas tendo que roubar para, para comer. Bueno, pois pues, hai, un, hai un capítulo do, do Código Penal que establece os delitos contra a propiedade, que son delitos de roubo con forza nas cousas ou delitos de furto, que unidos todos os delitos xudgados, sentenciados e condeados en precarias condicións, que iso xa sería outro elemento a falar, non son nin o de o procedimento do caso non polo señor Urdangarín. Entón, eh, eh, nos o que estamos vendo é que sí que se está sumando máis xente ao que gritamos nos, non pode ser, non pode ser os pobres na cadea e os ricos no poder. Tampouco quere dicir que eh, estaría ben o debate de que non o que queramos é furtar a riqueza. Vale, pero non estamos preparados ideolóxicamente para dicir que pobre en realidad pobre é que non ten ninguén ao seu lado, que non ten pai ni nai, que non ten sentimentos, que non ten lembranzas, que non sabe distinguir un viño bo de un malo. Eso é unha persoa pobre. Pero no término económico da, da, da palabra pobre é o que ten carencias estruturais. Non? Entón, bueno, pois pues, cantos máis pobres xa, xamos mellor, como en Viridiana. Non? A cea dos pobres. Pois o fío diso que, que acabas de dicir dese eslogan eh, Tanto o ministro Montoro que, que bueno, vende utilizar ese tipo de terminología que xa se está a facer tan habitual no, no goberno, de que non baixaron os salarios, sino que moderaron o seu crecemento. E despois tamén outro ministro, Arias Cañete, soltou aquelo de que aquí se vive mellor con menos e que estamos moito máis alegres agora que que estamos en crise. E bueno, dase a circunstancia de que este ministro Arias Cañete, pois pues, na súa declaración de bens 20 de 2011, eh ten máis ou menos que cinco pagadores o seu soldo de deputado a parte, recibía 95.000 euros anual no exercicio de abogacía, 22.500 euros do Consello de Administración de Empresas, 24.700 do Partido Popular, 6.500 como trienios, ademais ten 4 vivendas, 7 vehículos, 2 coches de coleccionista, que, que vos parece isto? Que mentres eh, se asilizan os trámites para os desafiuzamentos, E se, desprotexe desprotese a xente que está da lugar, por exemplo, pois pues eso, hai outra xente como Cañete, pero temos a pero no, moita xente no, máis eh, con máis capacidade, como a Mancio Ortega ou como a súa filla ou como a, bueno, os donos de Azcar ou de Mercadona estes días que poderían pagar os alugueres de, non sei, de Galiza, de Estado español, de Europa, eh, durante varios anos, pois eso, mentras eh, a maioría sufre a violencia eh, San non, bueno, a última violencia é esa, que te, que te tiren da túa casa, pero as anteriores violencias son pois ver que te cortan a luz, que te cortan o auga, ver que non podes pagar a comunidade, que eso xera un montón de problemas coa xente que ves a cotío, es decir, cos, cos teus veciños, que xera tamén problemas cos teus, eh, co teu caseiro, que tens que lidiar con el, eh, alongando eh, eh, os pagos, dicindolle que vas a intentar trampear cun traballo que non vai vir ou que non abonda, ou que, vas, que estás agardando por unha súda eh, que nunca vai chegar e que a, a, os servizos sociais non te documentan que xa denegan. Bueno, pois mentre uns eh estamos nesas, pois outros eh o que dicía o comezo, poderían estar pagando alugueiros durante anos e para moita xente, non? Eh comentabas antes o da chegada da da droga a, aos barrios eh pois como un elemento premeditado, non? Eh credes que esta crise eh facendo un paralelismo un pouco inexacto, pero eh, credes que esta crise foi, foi premeditada de algún xeito para acabar este tipo de situacións, para destruir o estado de benestar ou eliminar a clase media, alén das teorías conspiratorias que pode haber sobre isto, había ou houve unha certa intencionalidade ou se aproveitou ben iso? Que vos parece? Eh, hombre, eu o que diría as cousas, os procesos igual, a veces hai que xulgalos polos resultados, non ter teorías conspiratorias, pero sí que como resultado de todo este proceso o que se está dando é unha transferencia masiva de recursos eh, financieros desde o sector público ao sector privado. Eso pode contabilizar e eso é o resultado eh, objetivo de, eh, do que poderíamos en eh, un determinado momento Decir, bueno, pues, o proceso entendido no seu conxunto. Non sei se se pode pensar ou non en alguna mente que deseñou isto ou non. Eu aí mm, Non, non son quen, eh, non sei, non teño fundamento. O, que sí, o que sí, insisto, no, no, no aspecto que decía ao principio, eh, a, toda a legitimidade que pode ter un, un un estado como o estado no que, no que vivimos eh, precisamente ven da súa capacidade de eh, asegurar condicións de vida eh, a, en determinado nivel de condicións de vida a toda a población, dicir, a súa actividade redistribuidora. redistribuidora non? E, en, ahora que citabas eses exemplos eh, de de doble linguaxe, de doble moral, entre o discurso que se dirixe a población en períodos de crisis e a propia a realidade do, do discurseador, non? e eses contrastes tan eh, escandalosos, chama atención que nesa mesma data, prácticamente, o propio FMI lle decía ao, ao Estado que había moito percorrido aínda para eh, incrementar os impostos das grandes fortunas. É dicir que, o, o escándalo, por así decirlo, é ainda maior. E hai un aspecto que non saiu no que, no que decíades, está implícito. Para mí pareceme que tamén aquí, durante a época gloriosa dos 2000 e, a entrada no euro e tal, houve un importante cambio cultural no que é a valoración popular sobre a riqueza e a pobreza. Eu penso que, eh, que non foi positiva precisamente, no sentido de que, eh, e aí hai un traballo que facer, por movimientos sociais, polas persoas que de alguna maneira reivindican unha eh realidade alternativa, Eh e é que mm, e, está empezando a o calou, calou con bastante forza a idea do rico como como vencedor, non? Como como triunfador, como eh rodeado de valores positivos, Mientras que antes había sobre a riqueza unha sospeita, non? Eh parece como si se se invertiran os papéis, no sentido de que precisamente ahora a sospeita está na pobreza. E ese cambio, eu non sei se si, si, igual vou demasiado alá, eu vexo que coincide non coa eclosión da, das televisións privadas e todo isto que a mi pareceme que eso ten unha determinada influencia nesas estructuras básicas de xuizo sobre a realidade, que podríamos decir. Non? e, eh, eh, E, bueno, pois, non sei si, se, se percibides a mesma cosa. Quizáis agora, co, no momento en que a crisi exacerba a desigualdade e se empezan a vivir situacións dramáticas, como as que relatabades, e, volve a haber polo menos unha oportunidade de facer unha relectura crítica de todo isto que foi pasando non? e de toda este, esta mutación nos, na capacidade de enxuiciamento ético eh, popular. Non? E, e coincide, evidentemente, pois, como o caso de pois, personas eh, que son todo un paradigma, non? como pode ser Urdangarín, Bárcenas, etc., non? que, bueno, pois, que poden ser precisamente o detonante ou un, algo que coaxuve a posibilidade dun, dun retomar eh, eh digamos, es, os criterios de, de suicio sobre, sobre esa dualidade, riqueza, pobreza. Bueno, non sei se si, o sí, un tema sí, sí. interesante. É, como, é moi interesante, mm. sí, é como esa teoría de Owen Jones de de como os medios de comunicación inciden nesa criminalización da clase obreira. A ti tamén che parece que os medios de comunicación teñen un peso específico nisto? E, bueno, antes saí o tema de, da estigmatización eh, polo fracaso, ¿no? polo fracaso social. É dicir, que e o fracaso social eh, automáticamente se lle pon a sospeita de un comportamento determinado e a continuación ven xa a etiqueta e despois ven o estigma, non? É un proceso eh, sucesivo. E, pero creo que o que, o que eu insistía antes é que eso queda agravado eh, pola exaltación do triunfador, non? A ideoloxía do triunfador. Entón, eh, precisamente, e é o contrario, aquí pues, supoño que terá moito que ver pois pues, a maneira de entender a cosmovisión igual da eh que se transmite incluso pues, a través de determinado tipo de de cinema, etcétera, ¿no? decir, que bueno, si, pues, sí, evidentemente pode haber eso que que comentas. Non sei sé como vedes vos Eu quixera apuntar que bueno, que eh, xa que parece que se fala de sentimentos e de poesía e que eso non está ben sellado co, cas cuestións técnicas, bueno, pois, o digo para os que nos están escoitando, eh, se si pudéramos trasladarnos a 20 anos atrás, o señor Reagan, Reagan falaba co seu xefe do tesouro americano falando do crecimento exponencial perpetuo da, da economía. Canto máis se producira, máis iba a consumir. Hubo outros teóricos que dixeron, señores, temos que intentar establecer unha serie de equilibrios. Vale, a isto vamos a chamar eh, o benestar, vamos a intentar bueno, pues, eh, que existan unha serie de condicións inópticas in para que nos dé a sensación de que nos vai ben. E vou poñer un exemplo. Cando se falan estes días nos bares que verdadeiramente as grandes universidades onde se din as cousas de verdade, se dicen frases como se daban créditos a Tutiplén, se mercaban cousas, compraba a, o coche ca casa, eran tempos de bonanza, eu podía coller e ir a Canarias a traballar. Se estaba falando, se fala dese elemento, non? Como que ora eso se perdiu. Vale, pois pues, por exemplo, o noso grupo poblacional eso non lle tocou. A nosa xente, ora, temos unha ventaxa, Non temos hipotecas non temos dous coches que pagar, ninta ta siquera un problema co máster se hai que sufragalo porque eh, o grupo poblacional son vivendas de protección oficial, perfil de traballos estos daza seis anos, con problemas de alcoholismo na casa, consumo de sustancias estupefacientes e pérdida de toda a posibilidade de, de realizarse na vida, como non fora comprando un coche de segunda man. Pero, curiosamente, ese elemento que sí que está, que sí que está aí, que sí que afecta a outra, outra parte da sociedade. Agora, cando fai a crítica, non fai unha crítica, de verdad. O sea, quere volver a, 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 a ter a capacidade adquisitiva para volver a comprar de novo a casa. Incluso hai algún que era para partir a cara e dicir, non, agora están moi baixas, así aproveito non? E, e recompro dúas. Sí. Pero vamos a ver, se si eso é un problema de que precisamente o Estado para facer funcionar a determinados elementos da población dá esas, dá esas eh, digamos, premios, recompensa. A Segunda Guerra Mundial se produciu porque eh, Alemania debía, tras a Primeira Guerra Mundial, unha eh, parte considerable de, de cartos. Ascendeu o poder o señor Adolf Hitler, vale porque a, a, sociedade alemana se sentía traicionada porque lle estaban sacando a súa riqueza. Que se si hai unha parte interesada en esta cuestión da crisis, só que ver intereconomía o señor Jiménez dos Santos para ver que non son o PP, eh, son a extrema dereita, que non son liberais, eh? non son os que pensan en que ten que facer un convenio con os Estados Unidos, son os que pensan de que ten que haber unha orden feudal e xerárquica. E se ve que todo o tempo están falando dunha serie de privilexios que só eran para eles. E para rematar, non é falar por falar, si cando se daban estes elementos de, de liberalismo que casi parecen do Obama, eh, si, ti podes, pero podes o okay. que? Vale, que é vivir ben? Pois, por exemplo, nos préstamos, vamos a, a utilizar a intelixencia, nos préstamos. Alguén coñece alguén que pedir un préstamo para comprar unha casa máis barata que que quería e a outra mitad de darlle ao seu veciño para que este poidera estudiar ou unha muller eh, poidera acceder a outro, a outro nivel de estudios? Non, se gastou íntegramente no de un. O de compartir, Estes días salía na, na, no xornal A Voz de Galicia de que había un paisano, e era unha noticia da prensa, que quería compartir a súa habitación de casas. O sea, a xente ten casas, pero se comparten as habitacións que están baleiras, as plazas de garaxe. Eu coñezo que ten unha plaza de garaxe que é tan grande como este estudio. O de legalizar. Cando eh, esa xa é, aos galegos aí sí que non temos perdón de Dios. Cando se empezou a, a falar do Estado xeguen, e logo se empezou a, a cortar visados e se empezou a falar de, de, da xente do, do Peñón, non saliu a xente a dicir este, este, este é o meu pasaporte, rapaz, eu te dou traballo. De feito, a xente non quere dar traballo porque ten medo, ora toda a culpa son dos, dos migrantes. E a última de perseguir. Ti sabes quenes foron os que meteron na cadea moitos dos pobres? Outros pobres. E era moi curioso. Unha vez, nun 25 de xulio, estábamos sentados na Carballera de San Lourenzo, así, e de repente saliu un rapaz correndo e se levaba un bolso. E entón un berrou, a ladrón, a ladrón, eu o rapaz o coñecía, caeu de fuciños diante miña, e eu me permanecín así, e mirei os ollos e seguiu correndo. Era como a caza do raposo. Se foi casi todo o grupo que estaba ali sentado. Era un grupo ideoloxizado porque o 25 de xulio. O colleron e lle deron unha somanta de hostias. Cando volveron, me tocaba dar a miña charla no Galeuzca e dixen, e se si chego a berrar o especulador, o fascista, saldríamos todos correndo detrás da, da, da persoa. O sea, digo que esta crisis o que ten que servir é tamén da autocrítica de dicir, nos poñemos na posición que les queren, con menos necesidades, máis autoxestionados, con máis solidaridade, con menos patriarcado, eso que les chaman crisis sería os seus problemas productivos, desde logo non os nosos. Pues pois quería tamén colocar algunha cuestión e eh... Eh, entiendo que la eh, uh, acumulación por desposesión es un mecanismo, es un mecanismo de engrenaje del sistema capitalista eh, y se puso de manifiesto ¿no? por las situaciones que, que comentamos antes, de cómo estamos a ser desposeídas, eh, vamos, de la vida, ya, ¿no? ya directamente de la vida, de las posibilidades de una vida con dignidad. Eh, y por eso mismo entendemos que. Abrir brechas en un sistema capitalista para gentes que que estamos en esa posición de lucha, ¿no? De destruir el sistema. Entendemos que estamos dentro de él y que hay que buscar mecanismos para dentro ir cerrando brechas, ¿no? ir, ir cerrando fendas. Eh, es necesario, ¿no? Y por ahí por ahí sí se orienta. É a proposta de renda básica das iguais que depois vamos a ver se dá, se nos dá tempo de, de comentar não mas que essa estratégia de luta essa ferramenta de luta tem que ser orientada a colocar necessidades as necessidades básicas a cobertura dessas necessidades como no centro da nossa ação política não? porque eh, a verdade em contraste com outros com outras estratégias de luta eh, mais clássicas não podemos pensar nesse sujeito revolucionário Eh, no sé teorizado ¿no? O, o, o idealizado eh, cuando la gente está pasando por todas estas situaciones que antes mencionábamos aquí, entonces partir de ahora de cómo ser participación ¿no? y sobre todo de cómo hacer la reflexión e internalizarla de que vivir dignamente es un derecho como hay, como hay una campaña como tiene una campaña Oficina de Derechos Sociales de COIA, ¿no? entonces quería eh, colocar ese, ese elemento antes de seguir con la próxima E para vos... Disculpa, María. Para vos, quais son eses puntos sangrantes que fican xa agora que iniciamos a, a recta final do, do debate que, que ficaran? Bueno, pois pues, eh, os puntos sangrantes, eh, pois pues, obviamente, eh, teñen que ver con medidas mh, diseñadas desde as altas, desde as altas esferas. Antes de iso, dicir que, bueno, que obviamente, mh, me temo que acá remataremos todos e todas na, na cadea, neste caso non nos veremos porque vos estaredes no módulo de mulleres e eh? sí. no de homes, remataremos antes de eso todos e todas nos cursiños do INEN vale? aprendendo cousas absurdas, todos na casa dos xogros, vale? na cociña económica, no ropeiro, o sea, temos moitas opcións antes de que se siga apretando todo isto, e canto, bueno, o único positivo que ten a crisis a este respecto é que, bueno, se si sufrimos máis, Si, su, si, si, se expande esa, esa presión, bueno, pois, e se hai máis xente na rúa, se vai poder entender o, o conxunto. Non? Cosas que dicimos no 87 de abaixo os muros das cadeas, pois en día están no seu contexto. Non? E cousas así puntuais, bueno, pois, o colorario sería imenso. Unha que, que bueno, antes de vir para aquí me echaban por teléfono de que estaban moi preocupados por ela, é unha cousa xa pérfida de todo, que, bueno, se si sabedes que as persoas que toman medicación polo tema do VIH, pois se considera unha medicación hospitalaria, bueno, pois o decreto aprobou o 19 de setembro, fala de o pago dos 10% ou de que se paguen por envases. Non? Xa nas cadeas se estaban dando medicamentos xenéricos, nunha medicación moi, moi específica, onde podes tomar ou 12 pastillas non xenéricos ou dúas pastillas no targa, non? que é o tratamento antirretroviral. Bueno, pois se vai a, a pasar factura por estas, por estas cuestións, a crítica que fixemos este fin de semana é que antes de iso, as persoas consideradas sin papéis, que é un lenguaje mezquino e ramplón de todo, bueno, pues que estas persoas levan dous anos sin ser atendidas nos, nos centros. O sea, eh, temos varios compañeros que teñen que ir a diálisis e van ausencias, levan un libro e teñen que ser atendidas ali se hai algún médico que fai obxección de, de conciencia. Entón, a, a nivel sanitario se está morrendo xente, se están perdendo eses requisitos. A nivel eh, máis global, represión, a modificación do Código Penal, se está indo a planteamentos de a lei do talión, de varios delitos supoñen unha, unha condea, estes días se está falando da, da, da doutrina Parot, e o que nos explica é que o, o Código do 95 sí que permite a, o que é o cumplimento das penas en réximen de, de cadea perpetua actualmente, pero ainda van a, ainda van a seguir máis. E, e bueno, pues, eh, a outros niveis pois pues, estamos tendo eh, problemas dos propios movimentos sociais. Nos, como colectivo de naix contra a Impunidade, toda a colectividade de, de familiares, pues, por exemplo, de Diego Viña, ou a súa irmá, a súa prima e a súa sobrinha, eh, ora mesmo están procesadas, máis 10 persoas, eu estou tamén procesado, por un delito contra contra o nor do Estado, contra a Guardia Civil, simplemente polo, pola expresión, abro comillas, a Guardia Civil tortura e asesina. Vale, vai ser unha causa penal para non ser un elemento donde si acabas procesando o irmán dunha persoa que, que falleceu, pues habría que procesar a señora do cuadro de Guernica co, coa lámpara, etcétera, etcétera. Entón, bueno, pues eso, que nos vemos na cadea, que sempre estuvimos ali, non sabemos o que é eu... o a sala de, de, espera e, bueno, cando teñamos moito tempo no patio, a mellor nos deixan facer a televisión um, talego año cero. Vale. Diego. Eh, as veces se fala da, deste momento como como unha oportunidade non? para que nazan ou para fortalecer redes sociais ou movimentos sociais, eh, non só so que vivimos eh, o que levamos vivindo dende hai tempo, é que eso esta deriva que levamos eso, cara a intemperie absoluta, non? Cara o solar no que nos van deixar sen, sen nada, sen pensión, sen sanidade, sen educación, sen prestacións sociais, eh, non é o mellor escenario para, para artellar loitas dinámicas eh, dende as que responder non? a esta ofensiva do capital ou, do poder. Eh, o dicimos porque eh, no barrio eh, estamos eh, desenvolvendo loitas ou, ou buscando cami camiños para, para sair desta historia, sempre sen, eh, centrándonos, centrándonos no mundo dos servizos sociais, e temos moi claro que eh, canto peor est estamos ou canto peor este asente, máis complicado é, máis difícil é, eh, eh, mm, artellar estrategias a longo prazo, eh ter a serenidade de de buscar os mellores camiños para para explicarse ou para ou para chegar a a, a ir facendo outro mundo, me explico? Cando os teus problemas son pois antes falaba deles, eh pagar a vivenda, eh darlle de comer aos nenos ou ou pagar eh mercar a bombona de butano, em eh, iso é moi complicado que che deixe espazo na na cabeza para eso, para organizar unha loita política que mm, ten que pensarse máis a longo prazo, ten que buscar alianzas, ten, ten que buscar eh eso, unha sen unha inteligencia, unha creatividade que o, o pouco espazo que nos desa, a veces o o o traballo de merda que temos, en eh, non, nono non lo permite, Entón, ás veces eh mm, semella que é un insulto dicir que este momento é unha oportunidade para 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 facer o mundo de outro xeito. E despois, por outra banda tamén está parte de que nos din que se está a desfacer o, o estado de benestar eh, eso, que estamos perdendo o estado de benestar. Eh, eu non sei, en Galiza algo vin, eh, coñezo de Euskadi ou de que falan nos países nórdicos, aquí non había ningún estado de benestar, aquí había unha cutrería que, que, que cada vez é máis cutre, non? A risga era unha merda antes, mm. o segue sendo agora, as pensións non contributivas son de 347 euros que me digan con quen viven, con quen, quen vive con ses cartos, a política de vivenda non había e non a de vivenda para a xente non a hai, A ver, eh, non, non sei quen, que nos quere contar a, o conto de que o estado de benestar se está caindo aquí. Eso, que en Galiza, como en Extremadura ou como en Andalucía, eh, vivíamos na cutrería e cada vez viviremos eh, máis nela. En esa, contra, en esa cutrería é moi difícil eh, ou é máis complicado eh, organizar eso, as respostas porque as forzas van ser menos. Eu, hai un un tema totalmente diferente, pero a min gustaría si sí, traelo aquí tamén, e que como resultado de non deste proceso último de crise, recesión, sino un proceso de máis longo a lento, de máis duración, e o resultado final é que temos un país territorialmente dislocado. E parece me parece tamén importante decir... Antes falaba, apuntaba o tema dos estereotipos riqueza-pobreza, tamén en un estereotipo rural-urbano, non? E eh, neste momento a, a situación de, eh, de de exclusión, de, de despoboamento que... que que están sufrindo lugares da Galicia rural que, que teñen unhas capacidades productivas infrautilizadas tremendas é eh, eh, un suicidio colectivo, é unha situación totalmente absurda que, que como unhas dinámicas de do do sistema levaron a concentrar a población en determinados núcleos por necesidades do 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 aparello productivo expulsando xente sistemáticamente das comunidades rurais e agora atopámonos con problemas sociais irresolubles cando resulta que igual a solución claro agora un pouco demasiado tarde pero sería ter unha visión máis de futuro no momento en que se aceleraron todos aqueles procesos de expulsión eh reforzados ideológicamente con estereotipos sociais sobre sobre o que é guai e o que é retrógrado e sobre o que está moi ben e sobre o que é vivir ben e sobre o que é vivir mal expropiando, a xente renunciando incluso as súas posibilidades de ser dono do seu, do seu pequeno destino, pero dono, dono de seu, ou dona de seu. Eh, a me pareceme tamén un, tema moi interesante ahora de ter unha visión estratégica do que serían eh, políticas sociais eh, de inclusión social en Galicia, que ter en conta este aspecto. Esa é a estrategia que a ti che parece máis viable como solución Non no, no digo problem. que seja a estrategia digo que un dos aspectos estratégicos a ter en conta eh, A mí parece que Que outras estrategias verías factibles mi, eh, Evidentemente o máis importante sempre que se fala deste tipo de políticas é fortalecer os servizos públicos básicos eh, e ter unha rede de calidade de servizos públicos que son os que igualan e os que teñen unha capacidade igualadora. Despois está, digamos, os sistemas compensatorios específicos dirigidos a colectivos específicos. Pero se non hai unha dimensión crítica, hai unha calidad crítica no que a rede de servizos públicos básicos, é, eh, me pareceme, que a estrategia transversal, é es dicir, que o factor inclusión social, o factor igualación, o factor cohesión social, transversalmente, eh, informe, toda acción de goberno, a mí me parece que é o aspecto crítico eh, e fundamental. eh, fundamental. E sobre eso pues, podríamos construir máis eh, debate e tal, e despois falar de cousas máis específicas, pero pareceme que eso sería moi importante. Eu sí que eh, discrepo de, de Diego nun, nun elemento, eh, ainda que entendo que falar de oportunidade eh, nesa, nesa situación non? tan tan grave, a que se atopan tantísimas personas, eh, es igual fuera de lugar, pero sí que me parece que la situación eh, requiere entender que no hay otra alternativa, si no es desde el apoyo mutuo, si no o es sea, un, un elemento del capitalismo para apuntalarse también, es romper a comunidades, y así fue, ¿sí? y el caso de Galicia es muy claro, las comunidades rurales, en el urbano, en la metrópolis, ya es la locura que todas conocemos eh, pero ahora mismo esa, esa situación que, que fuimos esbozando antes nos coloca en un escenario de que o con otras como digo una, una amiga nuestra Manolo Saiz Bayona o con otras eh, o a ninguna parte, mm -hmm. no hay, hay alternativas sino es desde el apoyo mutuo, desde la cooperación, al principio del debate colocaba la necesidad de poner otros valores, no riva de la mesa y cuando hablamos de, de derecho de ciudadanía y desde la economía feminista y desde esos planteos, el tema da, da interdependencia eh, en oposición, a este paradigma autosuficiente, ¿no? entender que todas necesitamos unas de otras para sobrevivir, para mantener a vida, y, a, y que es elemento básico para cooperación. Y luego, a vulnerabilidades: somos corpus vulnerables y estamos sometidas a situaciones de eh, enfermedad, de necesidades de cuidado, de ayuda, de apoyo, a muchos niveles, no son biológico, sino también no emocional, no psicosocial, etc. E iso sí si que me parece unha oportunidade para fortalecer o único xeito que temos de enfrentar ese monstro que é desde a comunidade. Porén, non obstante, ninguén está a falar disso, agas, os movimentos sociais ou os movimentos alternativos, non sei se conhecedes algún proxecto político que fale do decrecemento ou da da solidariedade pero real, non, non vista como caridade, que é un pouco que se está a fomentar realmente, bueno, antes dicías, pois pues, nos programas de televisión, etc. Eh, vai cambiar algo? Credes? Eh, en eh, ese sentido somos moi optimistas no sentido de que xa polo mero feito de hai unha palabra moi bonita que é a conciencia, que é unha cousa que está dentro de nós, non ter a chegar a ter a visualización sobre cal é o, o teu problema. Eh, para nós o feito de que se esté eh, devolvendo a imaxen daquilo que era o invisible o que non se visibilizaba, toda esa serie de problemas o, o que nos está permitindo, pues, pois menos situarnos nun rango na sociedade, falamos fora de que para unha persoa de África a nosa pobreza para eles é riqueza e incluso nin se Eh, o problema é cando algo non se pode ni siquiera visibilizar socialmente. Para nós non confiamos que haxa un cambio de política legislativa criminal, nin social, nin de cohesión, que é unha palabra que menciona que non salía en todo o debate, que é unha gran palabra que valdría, eh, sería o título que lle daría eh, destruimos a cohesión, sabemos o que é a cohesión social, que moitas veces se dín así. Pero houve cohesión social en algún momento? Non, eu non creo, pero polo menos o concepto de que se este falando, o sea, que xa non se sepa ni siquiera polos políticos o que é a palabra cohesión, de que vale? desaparece unha xenda política. Sí, que é un, é, bueno. eh, un, eh, un, avance ideolóxico. Para nós eh, o que sí mm, nos parece é eh, que para precisamente seguir esa eh, a premisa dos movimentos sociais que o, son movimentos van avanzando, e os políticos o que creen é eh, que, que teñen que acceder aos ao, partidos políticos creen, creen que teñen que acceder ao poder e xestionar o poder, e os movimentos sociais están dando a lección de que eh, o que temos é eh, que empurrar ao contrapoder, vale? eh, pois os, propio, os poucos políticos que co fan, como o alcalde Marina Leda, que se meten nun supermercado e sacan todo para fora, pois son tachados polos seus propios membros do seu partido como tolos ou como tolas, non? como eh, Mariana Pineda. Non? Entón, a nos, o que si sí nos parece que é unha cuestión sustancial, un elemento que dixo a compañeira, de que sí que é un momento de, de, de debatir e de, e de unar, e segundo, desde logo, non pasa... Eh, non se vai a producir nin un solo avance se si desde os que están concienciados e as que están concienciadas non hai un, un, un plantexamento crítico o sea, a min un banqueiro mm, me dá igual que teña unha conciencia sobre o que é a renta básica do que ele entende sobre progresar pero como se empeza a utilizar ahora casi unha letra de García non abaixo e de pé e a esquerda Non? bueno, pois eh, non, desde a esquerda non se pode seguir con plantexamentos eh, deste carizo. Eu falaba antes que eu coñecin a él o día que fomos a plantexarlle a Anxo Quintana como vicepresidente da Xunta de Galicia que, que se, se estaban quitando as prestacións non contributivas ás persoas presas e salín dali dicindolle que tuvera máis sensibilidade eh, a alcaldesa de Vigo, que era la Corina Porro. E ele era o representante, o Adaliz, o, o Breogán, do que estaba ali de, de, de bipartito. E sobretudo todo o tempo sacando as pelusillas do traxe e pedíndome a min que fora o 25 de xulio a plaza do Obradoiro, cando lle estaba dicindo que máis de 2.000 persoas en Galicia lle iban a quitar a prestación non contributiva. Perder un, un, un momento histórico, os políticos siguen empeñados en que os pobres e ese tipo de políticas son cuestiones burocráticas. E hasta que non se den cota que hai que facer, hai que predicar co exemplo, pois pues habrá que facer como presidente de Uruguai, no e ir vestido... Pero... Non? non foi sensível o, o bipartito, entón con No, no non só non sensible, sino que a, a nivel os, nos enterrou. Nos enterrou porque eh o vamos a ver, se si ti estás nunha cadea e tes unha condea, pois ti tesate te, te ciñes a unha realidade e sobrevives nesa realidade. O peor é que cando te abren unha porta ao fondo e vas camiñando contra ela, e xusto cando estás a punto de chegar, xa cerran os fuciños. É mellor que non te genere unha esperanza, o sea, as esperanzas, hai, hai posibilidades políticas moi serias de cambiar a esta xente de, do barrio de Colla é, é heroico estar ali traballando. E canto, canto movimento político non hai de esquerdas en Vigo? Un montón pero esta xente está máis sola que ca unha, igual que nos no barrio de Vite, igual que estades, que estades vos. O sea, se xa solo a nivel de militancia das universidades, en Santiago se produce eso, Eu, nos salimos do barrio e vamos a o centro e, e, e hai xente falando de grandes cousas, pero ao barrio non veñen, Entón, se si non é unha crítica desde a esquerda de cales son os parámetros que hai, nos estamos saltando todo a, a Toreira. E, mentre tomamos un Martín Codas, dicimos, sí, sí, mas eu concordo que non ten que ser así. Non, non, hai que ir o que fan en Latinoamérica, non? Que se, se vai ali. Por alusións, Daniel, queres... Non, non me sentí aludido. Non, non, para nada. O revés, o revés. Un trato exquisito, e cando preguntaban se si o coñecían, no polo nome non me acordaba, e un trato exquisito, e, de feito, eh, os, os propios funcionarios foron os que permitiron que se seguira pagando a, a, a norma, pero el como vicepresidente eh, eh, perdeu a oportunidade de emitir un decreto donde eh, se reivindicara que a esas persoas se lle pagaba. Pero sabes por que non teña ningún precio político? Porque eran persoas presas e as persoas presas non votan. Os que van ao barrio de Colla non van ás concentracións e as mulleres que están na súa casa non son as que van a apoyar o último mítindo do último partido de, de esquerdas porque somos los nadies. Entón, cando se den de conta que somos un montón e que eh, os presos e as presas son o único ser humano non, neste país que ten o dereito fundamental ao traballo as, as manifestacións dun de maio tiñan que ser encabezadas polos presos e as presas deste país porque teñen o dereito fundamental ao traballo ou polos migrantes sin papéis non, non, están ao final de todo e si, sí, hai algunos que le montan e da un apoio. Como non hace unha crítica desde a esquerda, non é abaixo de pé, é a dereita e a costado. Sí, claro, eh, te razón, que pasa que a esquerda, pues, non digo no caso do bipartito, sino a, a, a calquera proxeito de esquerda, Eh, bueno, é lóxico porque é o eticamente máis viable, non? É o que o que defendemos, o que estamos a defender todos, pero como que se lle carga dunha responsabilidade que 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 parece que se lle exclue a dereitas veces. É obvio. É obvio porque ten toda a responsabilidade. Outro día, falando na miña aldea, falando da aldea, lle dixen, bueno, os que perdimos, e se levanta un e dice, e vos perdístedes? E dice, sí, o día canción da polla récord. Somos los hijos que perdieron la guerra civil. A esquerda, teñas unha ideoloxía ou non, os que se sabe que tendría que ser o que, o que dera o paso, o paso adiante. Pero estamos nuns parámetros de debate, a nos nos imitar unha vez a falar nun foro nacionalista sobre drogas. E que empezou a... a me fixo moito neso, no quen explicaba o acto dicía, na Galiza temos o licor café e o viño, E, e, e la cocaína, la cocaína e a heroína son, son drogas del capitalismo. Por favor, que nivel de, de debate hai ahora mismo? Pero es que ahora mismo estos señores e esta, y esta muller están falando dunha cousa tan grande, tan fermosa, tan técnicamente difícil como é a renta básica e ninguén sabe de que vai a renta básica. Un ou dous políticos pois pues es para mí é unha vergonza, se si non é unha autocrítica, é unha vergonza. Un pouco apuntar aí tamén, decir, os movimentos sociais teñen un papel fundamental na modificación ou na proposta de modificación dos consensos básicos que despois deberían ter eh, reflectirse no debate parlamentario e me parece -me que hai que reivindicar que no Parlamento se discutan os aspectos que teñen que ver precisamente cos principios cos que se construen e cos que se debe construir. Eh, unha sociedade. Non? Entón, eh, a proposta, por exemplo, da renda básica, ten que ver moito con isto, unha proposta que vai, eh, que incide no que serían as raíces do tema, é dicir, é unha proposta radical no millor sentido da palabra. É, e, e, polo tanto, o seu lugar, o seu lugar principal de debate ao final, debe ser o Parlamento. Non sei se está de acordo con mi. Sí, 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 Pero totalmente. que a pobreza que hai neste momento de debate parlamentario, e eh, a mí ás veces que, que me cabrea bastante, porque decir que, que aspectos como este que terían que, que ser... Mm, non sei sé se si vamos a entrar xa en na renta básica, aí e unha puntualización no entrar, en que facer, sí. pero bueno. Eh, non, eh, fai a puntualización e no, no moi brevemente, María e Diego. É que... simplemente no sentido positivo de que decir que debe ser algo que remova, que sirva para remover todo este debate dormido, en ese sentido creo que ten unha virtualidade enorme, pero eu quero insistir en que conceptualmente eu trateime de informar sobre este tema responsablemente sobre este tema e non ten non ten nada que ver co da risga e co das rentas mínimas, é dicir que eh, non, non, non unha quítate de aí que me poño eu, é dicir, non, posiblemente é esa quítate ti de aí e quítate outro montón de cousas, pero que non é, é dicir, a, Todas estas cuestiones de rentas eh, mínimas, de inserción, de arriesga, todas que siguen ese modelo, eh, pueden ser un mecanismo perfectible, pueden ser un mecanismo insuficiente, puede ser un mecanismo cutre, puede ser lo que hay porque tenemos el país que tenemos, tenemos la conciencia que tenemos y los orzamentos que hay, de acuerdo. Pero eh, tenían una función desde el punto de vista sistémico, es decir, de los servicios sociales. que é dirixirse precisamente ao núcleo duro do paro estructural, persoas afectadas por factores de exclusión, etc. E a renda básica ten unha vocación moito máis ambiciosa, é dicir, é un mecanismo de compensación da desigualdad radical e que precisamente incide naquelo que decíamos ao principio. Ten que ver, evidentemente, con esa distribución radical. No. Entón, non é que ás veces se dice, non, a renta básica, en vez de dar risga, es decir que son cosas totalmente diferentes posiblemente la renta básica eliminaría no Corrí si me visto confundido pero a riesgo paro paro o paro, o, o, o paro, o paro el como contributivo o paro como no contributivo vale. a Renda activa de inserción a medidas de apoyo a una familia no se cuenta as medidas de apoyo a discapacidad Sí, estoy de acuerdo en la radicalidad de la propuesta, por supuesto, porque, como dije antes, es una propuesta que surge de, de, de abajo, de la izquierda y de gentes precarizadas que viven en sus peles y en sus carnes eh, a precariedad de vital, eh, gentes empobrecidas, con apoyo técnico, eso sí, porque hubo un momento que la intuición se tuvo que eh, apoyar del conocimiento teórico y técnico de gente de mundo de economía crítica que dijera, bueno, es viable esa intuición, ¿no? O sea, sí, es posible de, tra de traer recursos, es posible eh, establecer mecanismos para acometer esa, esa reforma eh, necesaria para distribuir la riqueza. Eh, estoy, no estoy tan de acuerdo con que un lugar... Eh, preferencial do debate é o parlamento, porque como dizem antes, o, sea, o parlamento é um ponto, um ponto deste percorrido de luta, não? Falava que, a far, que para nós, desembocar, aí esse debate, algum desembocar mas com uma base sólida, solidíssima eh, de base, não com, uma, com um, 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 um movimento de base forte, porque porque a proposta, nós non facemos propostas, non formulamos para outras, formulamos para nós mesmas porque nos situamos aí, é o noso xeito de, de estar no mundo, a entender que eh, algo que sirve para nós é algo que nos pode aglutinar a moitas outras, non? Para para dar resposta a ese individualismo e a esa dificultade de buscar unha acción política efectiva neste momento. Eh, entón, nós entendemos que os dereitos se arrancan, nada nada nos foi Agasallado nunca, los derechos se arrancan y los contrapoderes se van creando y se van empurrando na luta, ¿no? no entrave directo mm. con, quien, con quien concentra el poder y, por tanto, con quien está arriba. Nos entendemos que la eh, Renda básica tiene el primero, desde mi punto de vista, también hay otras posiciones, eh, pero tiene un potencial pedagógico muy grande para colocar cuestiones que salieron aquí, es decir, cuál es el papel del empleo, dónde fican toda la cadena de trabajos que no están remunerados, más que son necesarios para sostener la vida, el eh, estigma de la pobreza, a ¿La producción colectiva de riquezas, cómo fico el derecho de ciudadanía, que parece que... Non, o sea, se colocou aquí como de dereitos tan fundamentais como a saúde, a día de hoxe están excluídas as persoas que non foron eh que non naceron neste territorio. Entón, o primeiro potencial pedagóxico, pero tamén a eh dimensión e as posibilidades de luta e de articular discurso e de articular acción política que supón esa ferramenta. Diego, brevísimamente Nada estamos eh, moi metidas nese proceso eh, a prol da renda básica, entendemos algo moi clariño. Eh, temos que crear forzas, eh, ser intelixentes, ser creativos, eh, bueno, eh, movernos nos para conseguir o que moitas veces estamos berrando, non? que temos dereito a unha vida digna. Pois ata aquí chegou o debate de Galiza no cero. Eh, moitísimas grazas por participar e esperemos que as vosas loitas e as loitas de todos pois concluan con que acabemos con esta situación dunha vez. Moitas gracias. Ai, pois xa.